Moi boas, xente, que tal? Como estamos? Benvidos a un novo programa de O Radar, programa 67 desta quinta tempada que está sendo absolutamente bestial, como bestial tanto o disco como o que veñen de facer na Capitol, como o que veñen de facer nestes anos e como seguro que van a facer os nosos convidados de hoxe. Son repetidores, pasaron anteriormente en 2024, creo que fora setembro, outubro de 2024, se non me equivoco, e ahora volven con novo disco, como digo, con ese concepto na Capitol e con moitas cousas seguro que contarnos. Hoxe temos con nós a Antía e a Eloi, 2 de 3 de Alana. Como estamos? Moi boas. Moi Hola, boas, moi boas. que tal? Eh, Todo ben disco, por aquí. Capitol, moitas cousas por dentro seguro. Como estades? Ahora mismo recuperando, recuperando aínda, non? Pero ben, estamos moi ben, moi contentas, a verdade. Asumindo un pouco todo. Mm. É que Que todavía non é consciente. É que claro, a xente isto o está disfrutando a principios de maio, pero estamos grabando 3 días despois dese concerto na Capitol, que xa non é tanto, imagino, a xente que puido haber o concerto en sí, senón o cansancio de todo que seguramente supuso preparar e darlle forma a ese bolo, non? Sí, a ver, ao final levamos desde outubro, setembro, outubro, non? Traballando, entonces de repente estás a un ritmo frenético e agora hai como un pouco de calma, entre comillas, entón, por lo menos o meu corpo fixo. Sí, ahora xa podo dormir. Sí, a ver, son meses moi intensos, sobre todo estes últimos dous meses, 3 meses. Ao final estás como a mil cousas, a cabeza está pensando en mil historias e agora de repente hai que, non sei, eu polo menos asumir un pouco de toda a información e relajar un pouquiño o corpo. Claro, porque non é só o concerto, é preparar todo o que hai, como falamos, é preparar o lanzamento dun disco, as vidas fora de música, compaginar todo, que como xa falábamos de outra vez, é o máis complicado moitas veces, pero supoño que contentos de ver que as cousas van saindo e van pasando cousiñas tamén, non? Sí, claro, super importante para calquera proxecto, non? Que todo teña os seus frutos. Entonces, bueno, sí que é certo que nós estamos moi contentas por ese apartado, porque vemos que as cousas funcionan, que as cousas avanzan. Obviamente estamos super contentas de que a Capitol estivera chea de personas que nos apoiaron moito durante o concerto. E ademais é o que decías, é moitísimo traballo, porque sí que é certo que esta preparación desta presentación e do que vai vir durante todo o verán é un espectáculo bastante grande, non é só un concerto, senón que tamén hai máis, non? Entonces, bueno, pois foi moito traballo e agora xa estamos máis relaxados, sobre todo porque, bueno, que ven agora seguirá sendo bastante traballo, pero xa tes o ritmo. Para os que non puidemos ir, para os que a vida non nos deu e os que seguramente algún que diría non vou a ir, que total, os vou a ver non sei onde, a este non vou a ir, non sei que. Como resumiríades esa noite para poñernos os dentes largos? Xa eu vi uns cuantos vídeos, xa me contaron tamén que como foi, pero que diríades de, mira, perdiches vos isto, tomade polo cu, como diría outro, malamente falado. Bueno, a ver, unha presentación de disco sempre é única, non? De todos os grupos, porque ao final é algo que lle pos moita ilusión, que sabes que vai ser un día importante, porque van a estar moitos ollos mirando a ver o que faz, sabes? Ao final estás presentando algo e é como a túa carta de presentación do que vai pasar, non? Nesta xira. Ao final, neste novo espectáculo fixemos unha escenografía, eu creo que moi potente e moi vistosa a nivel visual, tanto de escenografía como de vestuario, como de posta en escena, como de luces, ¿no? Entonces, bueno, eu creo que, e polo que escoitamos, a xente non esperaba algo tan compacto, dinámico, así desa forma que fixemos. Iso probablemente sexa o que máis me
me resaltaron a min, non o dinamismo do espectáculo. Sí que é certo que nós tiñamos un pouco de medo de que se fixera moi largo. Entón, porque ao fin e ao cabo, pois, tocamos unhas 20 cancións que son abondas para tocar nun directo. Sí que é certo que tiñamos ese medo na preparación, que fixemos unha residencia artística no Concello de Vimianzo. Sí que é certo que cando estábamos preparando o directo foi como, non sabemos se de repente se van chegar as 2 horas, sabes? Porque por moito que cronometres, hai cousas que sempre se suman e tal. E tiñamos un pouco de medo de saber como iba a ser. Todo o mundo nos dixo que super dinámico, de feito, ao final, 1 hora e media. Sí. Pensábamos que iba a ser moitísimo máis, pero sí que é certo que somos un pouco maniáticos con eso, non? Justanos que os concertos sexan dinámicos, que teñan que non haxa moito tempo a respirar, por así decirlo. Os tempos de respirar son para falar, poucos, polo que fixemos foron bastante poucos. Tamén tiñamos medo porque había moitas colaboracións e moitas convidadas. Pero bueno, ao final eu creo que foi algo guai porque todo o rato estaban como pasando cousas. Sabes? E eu creo que eso como espectador, se eres capaz de xogar ben con eso, de agora pasa isto e eu quero que te fijes nesto, sabes? E xogar con eses dinamismos, no? E creo que, bueno, máis ou menos conseguímolo e foi algo moi único. Ao final, sempre que as colaboracións vai ser algo especial e pasaron cousas moi lindas. Tamén moitas gracias a xente que traballa con nós, porque este dinamismo, esta construcción sen as dúas de punto, que foi que nos axudaron a facer este espectáculo, a montar o que ven sendo a escenografía, a que puntos temos que recorrer, as transicións, todo eso, que fixaron que, gracias a elas, isto fora posible. Sí, porque ao final, vos os tres podedes facer a música, podedes poñer a orden dos release, podedes saber que dicir, pero claro, ou podedes ter idea de montar cousas, pero claro, que vos axuden a montar e que vos axuden a darlle forma a todo, co complicado que é o que decides, porque ti podes ter unha idea de dinamismo, na túa cabeza sonar de que vai a ser todo moi guai, pero de repente que os cambios entre X cousas ou cando se cambian as convidadas ou tal, que de fora para o público poida ser como, joder, que coñazo, final... ou incluso que ou vai moi lento ou que vai demasiado rápido, tamén hai esa posibilidade. Sí. Eso, ao final ti desde dentro vives as cousas dunha maneira porque estás dentro, non? Entonces, claro, nós a facer a residencia e a facer o bolo completo varias veces, non? Que foi algo que ata ahora non fixéramos entre comillas desa forma, non? Tamén velo desde fora, gravalo e verte un pouco como público tamén axuda moito, porque moitas veces é iso que dis ti, non? Realmente non sabes o que está pasando e nós sí que nos intentamos fijar de, bueno, facemos esta canción, facemos un pico que suba hasta aquí, que deixa xente aquí, despois baixámolo, pero bueno, realmente eso é unha cousa que faz ti no papel, digamos, que despois como público hai que ver como gestionar esas energías. E que guai o das colaboracións, non? Porque ao final ti colaboras para gravar un disco e é non fácil porque hai que compaginar axendas, hai que contratar, pero bueno, faz a colaboración para un disco, está no estudio, se publica e tal. Pero despois que eso se poida levar ao directo, que posiblemente moitas das colaboracións por axendas e por tal, pois non se ou por logística non se poidan dar outra vez, que se poidan dar nesta cita, supón tamén un punto tamén de exclusividade primeramente para quen vai e para vos tamén de alegría de poder compartir en directo esas cancións. Sí, houve momentos super máxicos cas colaboracións. De feito, xa o concerto xa comeza cunha colaboración que xa comeza con Guillermo Fernández no escenario. Iba a comezar el solo, pero como tuvemos aí un problema de entradas, ao final, pois, sí que é certo que eu máis Pablo pois, incorporámonos máis na escena, pero como non, porque íbamos a entrar un de cada lado, pero na Capitol non se pode entrar por un lado, por un dos lados non se pode usar. Entón, claro, tería que entrar e cruzar todo o escenario e romper un pouco a maxia do momento. Entón, ao final, pois, reconstruímoslo un pouco. Pero sí, hai momentos super máxicos, todas as colaboracións, a verdade é que foron increíbles no momento da entrada de todas, porque a verdade é que quedou todo super guai, pero eu creo que me quedo cada charán, cada Benofán, porque
mm, como fixemos, como construímos isto foi que nós acabábamos unha canción e eles entraban por detrás, pola entrada Hostia. da Capitol, entraban tocando. E sí que é certo que a min foi o que máis me gustou probablemente porque non me acordaba de que iba a pasar Vale, eso. Sabes, maravilloso. eu acabei a canción e empezaron a sonar e fui como, que guai. Teime bastante sorprendido, cosa que non ten moito sentido, pero a verdade é que me fixe moita gracia. Bueno, a ver, non ten sentido, pero ao final estás no folgor da batalla, por así dicirlo, estás aí no directo, estás... Que te podes olvidar de letras, te podes olvidar de tocar, te podes olvidar de cosas, porque eso pasa, ¿no? X veces. Claro, ti sabes igual que iban a colaborar, pero igual te olvidaches de que era esa canción ou tal, e que ti te sorprendes me parece unha auténtica maravilla, verdad? Sí. Además, como que saliu moi ben, porque eu estaba moi preocupado de que non houbera silencio, sabes? De que nada máis acabar a canción que eles empezaron a tocar e non sabía como iba a ser porque, claro, eu non sei como se escuitaba dende fora para eles decir, entramos, sabes? E aínda que tiñamos xente preparada para que ese momento salira moi ben, non sabía que iba a salir tan ben. Entonces, pues, foi épico. Increíble. Joder, que guai porque eso, típico dende arriba e tal, poñelo dende atrás, tamén ao público supoño que de repente aparecen por aí e como que está pasando, moi guai. Outras colaboracións que vin, que tamén falaremos un pouco máis en profundidade deles cando despois ponte polo disco, pero que me alegrou tamén velos a Galician Army, que tamén, bueno, eles apuntan a calquera cousa, o sea, eles, eu creo que lles din, videa non sei que pobo a colaborar, dillen rapas, fillas ou non sei quen, e ali aparecen eles, pero que guai, non? Tamén telos por ali. Igual, ademais, creo que eles dixeron que era a primeira vez que tocaban na Capitol tamén. Dixeron no vídeo. Entonces tamén eu creo que lle xuxo moita ilusión, non? E eu creo que ademais esa canción xusto no directo é un puntazo. Sí. Está como moi ben feita a escenografía do momento, as luces, e eu creo que no directo a canción un pepinazo, como dilo aí. Sí, ademais, para nós é un placer, principalmente porque, bueno, temos bastante relación con Alberto, que é do mesmo pueblo que Antía, de Santa Cruz. Súa nai dábame clases de matemáticas. Imagínate. Entonces, sempre a nós sempre nos gusta colaborar con xente, coa xente que temos cerca. Sí, da casa. Que iso é o que mola, non? Que ao final calquera colaboración para o disco, para o directo, para X cousas, que sexa con xente que non, como sempre digo, non só porque teñan números, non só porque toquen moi ben, ou canten moi ben ou tal, senón que haxa algo máis, non? Que haxa pois unha admiración ou que haxa unha relación e digas ti, vale, tocamos, vamos a facer unha canción da hostia, pero, oye, nos levamos de puta madre e o momento de preparar ou de facer as cousas vai a ser divertido e vai a ser ameno. A ver, ademais, nós sempre... o sea, é algo que desde que empezamos con Alana sempre os tres estivemos moi de acordo en colaborar e traballar con xente pois cercana da casa, non? E bueno, colaborando tamén tes que... Bueno, é algo moi íntimo no fondo, porque ao final tes que decidir cousas, tes que poñer en común dúas visións de facer música, entonces bueno, a veces tamén ter esa confianza e poder traballar a gusto, sabes? Tamén se nota despois moito no resultado, eu creo. Pois xente, isto que nos perdimos un pouco do que nos perdimos por non estar na Capitol, non se pode voltar a vista atrás, así que van a vir moitas fechas seguro, a ver se lle sacamos algunha en exclusiva ao final da conversa, que estará nas súas redes, co cal non será como a Capitol, pero estou segurísimo de que vai a ser algo moi especial igualmente. Claro, vos na Capitol presentades un disco, pero dende o disco, o sea, bueno, ata o disco, dende a última vez que viñeches por aquí, a primeira vez que viñeches por aquí no 2024, pasaron moitas cousas, un ano 2025 moi intenso, con musiquiña tamén, con moitas viaxes, máis alá, como sempre digo, dos números, de que si foron 20, 30, 50, 60 os concertos que fosen, supoño que contentos e felices tamén de ver que ese primeiro traballo, bueno, trouxo consigo tamén a posibilidade de poder levalo a tantos lugares. Sí, a ver, é que
moitas veces cando falamos nós decimos, es que a xente cando nos ve ou fala con nós pensa que levamos 15 anos facendo música e levamos 3 Sí. anos. Sí, 2023, non? Sí, porque na conversa que le dicíades que le va a ver sobre un ano e algo, co cal, sí, aí van... anos, é pouquísimo. É moi pouco. O sea, non é nada prácticamente. Sí. E considero que tivemos moita suerte de poder facer moitos bolos en sitios que non nos imaginábamos que podíamos tocar, ¿no? Que íbamos a esos sitios e vamos, ni locas pensábamos que igual poderíamos actuar aí. Descubrimos novos festivales nos que nos trataron a nivel personal e a nivel tamén profesional, digamos, increíble. Descubrimos un montón de xente, fixemos novas amistades. Viaxamos. Fomos a Francia. Que se di pronto, Fomos a Francia, fomos a Suiza, fomos a Barcelona. O sea, claro, que ao final... Que eso é forte, O sea, porque ao final tocar, sempre que digo estas cousas, con todo o respeto, lógicamente, o forte que é tocar por Galicia, bueno, e Galicia a priori é o máis fácil que pode ter un proxecto, porque estás na tua terra, na tua casa, e bueno, non é fácil tampouco, pero a priori, pois tal. Pero claro, xa sair a Francia, Suiza, Barcelona, levar a túa música fora e ademais unha realidade que non é unha música que a priori sexa comercial, que sexa o que pode mover máis e o está levando e a xente está indo, hostia, chaval, que eso é moi guapo. Sí que é certo que eu valoro moito ir fora, porque ao fin e ao cabo, pois, cando cantas en galego, pois, que vas tocar fora, pois, a min a calquera lle pode chamar máis atención polo feito de que é outro idioma, simplemente. Pero hai que tocar aquí... Home, sí. A min pon pelos de Es punta. que ademais moitas veces vas a sitios que fa un esforzo moi grande por levar o grupo e que ademais hai moita xente que como, jolín, que cando me dixeron que viñedes vos aquí ao meu pueblo de toda a vida, que non o podía creer, sabes? Eu creo que eso é algo moi guai e que crea moita comunidade tamén, non? Que tamén é moi interesante. É que, joder, lembremos o que dicíamos, sobre 3 anos e algo, para arriba, para baixo, de existencia do grupo, que eso é prácticamente, se foi comparación non de idades de animais con humanos, pois estes 3 anos posiblemente sexan 6 meses de vida dun humano, porque é moito tempo, pero realmente non é nada, porque os proxectos precisan moitas veces moitos anos para asentarse, para conseguir o seu sitio e demais, e vos neste tempo xa tedes, joder, unha posición e un chamamento de cara ao público moi guai, e claro, moi pouco tempo, moito recorrido xa, 2 discos, moitos escenarios. Que sería a aprendizaxe máis grande que tivechedes ata o momento? Desto que dices, joder, non me esperaba isto e ahora aprendín. Non sei, eu no meu caso creo que unha que nunca se deixa de aprender, Sí, ao fin e ao cabo, eso para min é unha lei de vida, pero sí que é certo que, jova, aprendemos muitísimas cousas, claro está, non? Eu, por exemplo, que xa levo moitos anos traballando nesto, non na música en sí, pero como técnico de sonido, entón xa sabía como funcionaban moitas das cousas, pero cando vas como artista, velo todo moi diferente a que ves cando vas como técnico, sabes? Entonces, ao fin e ao cabo, eu que sei, que podes aprender moitas cousas a nivel producción de escenario, sabes? De como é realmente, porque ti como técnico intentas que todo vá ao seu tempo, ao seu ritmo, e cando vas como músico, claro, os tempos e os ritmos telos que manejar moi ben, telos que ter moi calculados, sabes? Entonces, bueno, eu que sei, pues, aprendes... Bueno, a nivel profesional, obviamente, aprendes moitas cousas que eu antes non me imaginaba nin aprender tampouco. Pero bueno, sí que é verdad, e sí que o decimos agora presentando este disco, que ao final vives moitas cousas ca xente que che van marcando moito a nivel personal, sabes? E hai xente que che conta historias e tú pensas, madre mía,
non, o sea, como que me parece imposible que a miña música te esté marcando tanto a ti a un nivel, sabes? Outro día unha nai nos mandou, conocímola cunha nena e viña cunha nena nun concerto na Coruña, ¿no? Aquí tamén se fala, de feito. Veunos ver, a nena era así como moi vergonzosa e tal, e despois mandounos un mensaje a correo precioso, pues nos contaba unha cousa que dá pa nós, pero bueno, o resumen viña sendo que estaba creando un montón de momentos únicos ca súa filla gracias á nosa música. Wow. Sabes? É unha cousa tan linda e tan que se me vai quedar sempre na cabeza que a veces me parece como, non sei, imposible que a miña música, sabes, cree ese tipo de cousas e como esas, pues moitas historias, sabes, que ao final sí que te va marcando moito e tamén che dá moitas ganas de seguir con isto, sabes? É que ao final é eso, porque é certo, comecei a conversa, comezamos falando da Capitol, do que supón facer unha Capitol, de tal e cual, e eso sí, está guai, igual que facer non sei cantas concertos, igual que recorrer Galicia, fora de Galicia, eso está guai, pero eso non teria sentido sin estas cousas, realmente. Eu sempre penso que sabendo como sei, e como sabedes, e como pois máis ou menos se pode intuir, que o mundo da música é moi complicado, que non gañas os cartos suficientes como para vivir aí nunha mansión nin nada, que é moito esforzo que gañas, pero tamén gastas. O que te leva seguro é isto, que a xente te diga, hostia, que me parece maravilloso que te digan, estou creando moitos momentos ca miña filla. Que sexas parte Sí, da vida e do crecemento dunha persona e que despois no futuro se lembren deso. Joder. sí. Bueno, e ao final, moitas veces hai moita xente que se pensa que importantes son os números, non? E teño tantas reproduccións e non sei que, teño, bueno, lo que sea. E ao final, tamén é unha cousa moi bonita que nos pasou a nós é que hai moita xente que nos ven ver, que repite, que no verán de non sei cantos bolos tuvemos, de 60 bolos nos viñera a ver a 58 bolos, sabes? E que acabas creando relacións personais con esa xente. Porque nós temos unha familia que nos empezou a seguir desde o principio, esa filla apuntouse comigo a pandeireta e agora, sabes, somos super Cantou con nós nunha cercanos. canción. Cantou con nós tamén, porque agora se meteu en Pas en Frontes. Que Acabas, claro, guai. que há como relacións ca xente, sabes? Que é como algo increíble tamén. Sí, además con esa familia que Sí. ahora mismo eu co pai xa vou de caña, sabes? Claro, claro. Xa son familia vosa, xa... Sí, Casi, no, casi. pero é Xa está guai. casi no grupo de familia. Sí, como que se crean cosas que non te esperas, sabes? E eu sei que a xente pode escoitar isto e pode sonar como moi Mr. Wonderful e demais, pero é que a realidade é que as cifras sempre é unha cousa que recalco moito últimamente nas conversas. As cifras de Spotify, de Tidal, de cualquier plataforma, si están aí, é certo que para según que festivales, según que cousas, van a axudar e van a abrir portas. Eso é algo que por desgracia é así. Pero hai moitos casos de xente que ten non sei cantas cifras, vai a actuar nun sitio e non o vai a ver nadie, o vai a ver pouca xente, porque a xente igual escoita ese artista por X, ou ese artista porque está metido nunha lista non sei que, ou bots, claro. ou calquera cousa que pode ser. E Cal? Pasounos con xente cercana que teñen bastantes reproduccións, que son, a nivel números están bastante arriba, pero costalle moito moverse. Costalle bastante moverse. Así que é certo que nós, con uns números moitísimo máis humildes, movémonos relativamente ben, sabes? Tamén Sí. eso tamén supoño que ten que ver moito co tema do equipo. Ao fin e ao cabo, nós temos un equipo que estamos orgullosísimas é a nosa familia, sabes? Creo que tamén gracias a eso fai que isto se mova moito mellor, non? Sí. Bueno, ao final tamén é eso, ti podes, calquera grupo pode ter uns números increíbles ou non, e o rollo é que ti podes ter un ano bo, pero hai que manterse no tempo, que é o difícil, non? A grupos pequenos e a grupos grandes, Sí, eu creo sí, que todo na industria da música, a todos os niveles, lle pasa eso. Eu creo que non vale de nada, entre comillas, que teñas un boom gigante e que de repente dentro de 2 anos a peña xa non se acorde de ti ou non lle interese ir aos teus concertos ou consumir a túa música en directo, non? Igual hai xente que o que quere é pegar un boom e xa está, pero bueno, si queres realmente ter un pouco de bagaxe neste mundo, tamén hai que, bueno, saber cuidar a peña,
sabes? Hai moita xente a que lle interesa moito pois, poder falar contigo, ter esa cercanía, sabes? Entón, eu creo que tamén cuidar do público e saber ou intentar enganchalo de forma que a podas manter no tempo é importante a nivel de grupo para poderte manter e ter concertos. De todos estes concertos dados ata o de agora, de todos estes lugares visitados, de todas estas experiencias, cal diríades que foi, non sei se a mellor, pero a que lembrades con máis cariño? Hai algún así especial? Bueno, normalmente preguntan pola mellor, non pola que lembremos con máis cariño. Máis cariño. A ver, es que sempre temos aí un pouco de crisis porque obviamente eu Ortigueira vou no ter con moito cariño porque é algo como non sei, increíble. Sabes, me pasou con Lorien. O sea, xente que non ten nin idea do que estou dicindo estaba, vamos, nin que fora aquí un artista internacional. O sea, era increíble. Pero eu, por exemplo, obviamente tocar nas festas de Santa Cruz, que é a miña casa, porque tiña a compañeiras ao lado, as miñas alumnas mirándome como se fose, sabes? Obviamente eso, pues tiña amigos de toda a vida que me estaban vendo e eu eso recordo con moito cariño, igual que os primeiros, sabes? Que veu toda a xente da casa a vernos. Eu creo que o que recordo con máis cariño probablemente sexa Betanzos o primeiro. O primeiro concerto que demos da man dunhas amigas nosas que fan un festival super humilde ali en Betanzos que se chama Xogos Florais. Ese concerto, claro, era familia, xente cercana, sabes? Era moi cariñoso, non? O que describías ca palabra cariño probablemente sexa ese. Obviamente tivemos concertos moi espectaculares, que é cousas moi diferentes a eso, obviamente, sabes? Se te queda. Isto non había un escenario, tocábamos a ras de chan, sabes? Era cercano, era super cercano. Pero calquera dos tres primeiros, porque sí que é certo que despois na Muñada tamén moi ben, na Fonsagrada foi increíble, aí creo que foi donde repuntamos moito máis para arriba, non? Donde xa o equipo crecío porque nos chamaron de Endurdime. Entonces, eu que sei, pues, eses tres o ano 2023. É que é unha decisión un pouco difícil. É que A todos lles podo buscar algo especial e non o digo de en plan de quedar ben, pero é de verdade. O sea, eu considero que tivemos moita sorte en general. Moitísimo. Pero tamén moito traballo, Sí, obviamente, pero bueno, moita sorte da xente, non sei, eu síntome bastante afortunada, a verdade. Sí. É que eu por eso sempre pregunto, ou agora que ao principio preguntaba polo mellor, pero dime conta que a veces o que pode ser o mellor, porque o mellor, pues, por exemplo, a Capitol, pues igual é o mellor, porque tamén o equipo, as posibilidades de colaboracións e tal, elevan eso a un nivel superior, pero eu dime conta, tanto falando con xente, con grupos, artistas, como asistente, que moitas veces o que a priori é o peor concerto que das sen escenario, que das con 20 personas no público, que das con 1000 problemas técnicos, que das con non sei que diste, hostia, que mierda, pero ao acabarte esas 20 personas que se te acercan, que te queren comprar merch, ou que te empezan a seguir, ou que che mandan cartas despois por correo e tal, e dime conta de que ao final non te importa tanto que sexa o mellor técnicamente, que sexa o mellor en canto ao público ou o mellor en canto ao lugar, senón que teña estas cousiñas, estes detalles que despois é o que vas a lembrar, porque que sexa moi top en canto a xente, guai, pero que igual vos non o disfrutachedes por X cousas, pero sin embargo un con menos xente, con problemas, foi o que máis disfrutou, e iso que mola realmente dentro de todo isto. Sí, totalmente. É importante. É dicir que eu probablemente o concerto que máis cariño lle teña vai vir este ano. Pero non se pode saber, hai que estar atento. Interesante. Vamos a ver se un poquinho máis adiante te podo sacar algo así como que non quere a cousa. Igual que sacache... Poderías ter cariño, eso sí que che podo decir como pista. Interesante. Pues ahora é unha xente temos algo en común. Vale, pues continuemos entonces, vale, xa entendo, vale. Mira, novo disco, pero entre medias saíron algunha cousiña, como, e esta teño que nomeala, teño que falala especialmente, teño que comentala,
porque con alguén que quero moitísimo, con alguén que comparto previas, con alguén que tamén visitou esta canle 80.000 veces, como é Quique Varela, que xunto con Araisen, pois sacachedes aí un remix que, sendo vos xa un proxecto que ten a electrónica presente, un proxecto que xa se basea en mezclar tradición electrónica, que cheguen dúas persoas top como Quique Varela e Araisen, que ainda por riba lle deu unha volta máis ao tema, un tema que quedou espectacular, guai, non? Tamén, pois que pasen estas cousiñas. Sí, además, con Quique pasou algo do que falábamos antes, non? Quique, de feito, cando fui o tema de subir a canción do remix, el subiu un vídeo a TikTok co remix. Entonces eu falei e dixenlle, temón, sabes? En plan, tal. Falounos en plan, por que non facemos isto unha colaboración, sabes? Nos encantadísimos, sabes? Pero con Quique un pouco o que decíamos, creamos aí un vínculo de familia, sobre todo en Suiza, porque el foi pinchar a Suiza no festival de Irmandade Galega na Suiza, ali en Xenebra. Estábamos de Ninjures, Loita Amada, nós e Quique, non? Foi increíble porque el estaba ali solo, viaxou solo, e dixemos, sabes, vamos estar, sí. fixemos vida en común ali, sí, sabes? Porque ademais quedábamos nos solos, porque de Ninjures Sí. e Loita Amada marchaba, e a verdad que fixemos moita amistade, falamos, outro día fomos a actuar pola súa zona, aquí que vente tomar unha caña con nós, e agora é unha persona colega. Na presentación veu, sí. Alquilamos unha sala despois do concerto, e dixemos en plan rollo de risa, porque el tamén fixo moi boa amiga co noso técnico de sonido, non? Entonces dixemos, bueno, pues cando na post-party pinchas, toca o noso técnico de sonido a pandeireta. Sí, tal, así que... E de repente o noso técnico de sonido marchou para casa, porque xa é un señor maior, xa marchou para casa. Estábamos ali na festa e dime, cando pincho? Eu, cando que dalle adiante. Me puxen a pinchar con ela, ademais. Que guai, que guai. Que ao final, ves, sacas unha canción, alguén fai un remix tal, xa non é que salga unha colaboración que quede aí para sempre, senón que xa hai unha relación máis alá do musical, que é o que mola, joder, dende logo. Sí, totalmente. Aparte que eu aquí que tamén unha persona que lle quero moitísimo e mola tamén ver o que vai conseguindo, e a min cando fai estas colaboracións é como, guai, xúntase xente talentosa, xente de ben, así que mola, e claro, chegamos á publicación de Un Saber, ese disco que a portada está aquí debaixo da miña cámara, que pode ver a xente, que pode escutar en plataformas, que pode escutar en directo, un disco que sale agora, do ano 2026, pero que, como sempre, vende un traballo previo, que seguro que non foi, igual que o disco, un traballo o sea, igual que o directo, perdón, da Capitol non foi un traballo de un mes, senón que é un traballo longo e de moito curro aí na casiña, non? Sí, bueno, ao final tamén moitas veces cando sacas o segundo disco, nós pensamos que probablemente sexa o disco máis importante. Sí. Si sacamos outro, creo que este segundo vai ser o máis de máis trascendencia. Sí, é onde consolidas, non? Sí, como ao final o primeiro un pouco, sempre creo que todos os grupos un pouco de experimentación, de ver que pasa, e no segundo a xente xa ten como unhas expectativas de a ver que vai facer este grupo, non? Entón, moitas veces nós, bueno, tivemos aí moitos procesos e moitos quebradeiros de cabeza por eso, porque ao final tes a sombra como do primeiro e daslle moitas voltas de estaremos á altura, esta canción non sei que, damoslle voltas a maquetación, ao concepto, ás cancións, e ao final, bueno, leva traballo e leva moitos períodos de estrés. Tamén, claro, é certo que o primeiro disco, cando faz un primeiro disco, por lo menos no noso caso, foi un montón de cancións, vamos montar, tal, cual, e sempre queda algunha no tinteiro, non? Por cancións que están funcionando moi ben deste disco, como do Pastor, que a sacamos con Vieito tamén,
esta canción iba a ir no anterior disco, iba a ir no primeiro disco, Foi pero un fracaso do primeiro disco. sí, foi un fracaso no sentido de que non era capaz de darlle a visión que era necesaria, pero, sin embargo, 2 anos despois fun capaz, sabes? Entonces, claro, tamén sirve para eso. Sí que é certo que acabamos este disco, pero foi acabado, non quedaron resquicios. Sí, neste non. Neste Pero non. bueno. Pero si, dades unha clave que é moi interesante, porque o primeiro disco ten eso. O primeiro disco se saca pois, que hai consciencia moitas veces, sen saber moi ben o que queres, tampouco o sacas sen que nadie espere algo, porque pois, a xente non sabe que vas a sacar nada, publicas e tal. Pode ser un disco que chame moitísima atención, que gañe 1000 premios, que gañe tal, que pode pasar. Pode ser un disco que pase sin pena nin gloria, ou un disco como voso que, oye, foi axudando a ir percorrendo todo o que estivemos falando. Pero ese segundo disco sí que como xa de, vale, fixemos isto, xa estamos definindo un poquinho máis o que queremos facer, a xente espera cousas, e claro, é unha cousa que a min me mola moito, que vos lin tamén que na Voz de Galicia tamén comentachedes isto, e eu, cando fixen a video reseña esta que fixen, comentei, que é pa min que é un disco que empeza a ter a identidade da Lana, empeza a ter esa mezcla tradición electrónica, creo que queda moi guai, que vin que falabades nesa conversa sobre as expectativas que tiñades vos de se iba a ser moi electrónico, menos electrónico, que entendo tamén que por aí algunha dúbida seguro que houbo ou algunha cousa de como estamos enfocando, non? Sí, bueno, ao final tamén, claro, cando sacamos agora este disco, no proceso de creación, tamén nós, obviamente, nos directos vivimos cousas e nos apetecen facer cousas, non? Eu acórdome, sempre o digo, de Pablo ao principio que dicía, non quero tocar a gaita, non quero tocar a gaita. E neste segundo disco era Pablo todo o rato, bueno, nesta canción podemos meter un poquinho de gaita, nesta canción tamén lle podemos meter un poquinho de gaita, sabes? E eu, por exemplo, que eu son unha persona que non consume moita electrónica, a verdad, neste disco dixen, bueno, pues un poquito máis, sí que me Igual apetece. Un poquito de punching máis sí que me apetece, ¿no? Porque despois no directo paso moi ben, ¿no? Ao final, eu creo que este disco tamén é moito as experiencias que fomos vivindo e tamén, bueno, non considero que non somos as mesmas personas. No. A nivel feito, musical fai 3 anos que agora, sabes? Fomos aprendendo, fomos sabendo tamén que cousas non nos interesaban, fomos experimentando un pouco máis e tanto igual medo a, bueno, apetecenos facer isto, vámoslo facer sin prexuicios ni nada, sabes? Sí, tamén, claro, nós tamén nos comentaban en diversas entrevistas que lles parecía un disco máis tradicional. Non tanto igual polo sonido en sí, senón por como está montado cada peza, non? E sí que é certo que iso tamén ven eu como produtor musical, dunha aprendizaxe que levo desde o principio con eles, sabes? Eu que non veño do tradicional como veñen eles, aprendí moitísimas cousas. E aprendín a nivel musical moitas cousas. Entonces, claro, pues aí tamén está un pouco esa aprendizaxe, ¿no? Experiencias. E vai casi, entre comillas, sin querer, no sentido de que simplemente ven da aprendizaxe. Eu quería facer unha cousa e non sabía por qué. E resulta, mira, que vai todo enlazado a eso. Joder, pero que guai que o que non viña do tradicional quere máis tradicional, os que viñan do tradicional hai un poquinho máis de electrónica. E mola porque máis alá de que o resultado sexa máis, menos electrónico, máis tradicional ou tal, mola ese aprendizaxe que levades, ese tamén un pouco, de certa maneira, moi entrecomillado, pero esa apertura de mente, non? De algo que igual non pensabas, oye, ahora sí que quero, e poder ver esa evolución en vos tamén ten que ser moi alegre, non? Observala. Sí, bueno, ao final os tres nos fomos empapando cada un de cousas a nivel individual, pero tamén de cousas entre os tres. Obviamente, compartes moito tempo nas xiras de verán, e ese tempo dá, e esos tempos mortos dan para pensar moito. Sí. Entonces, ao final, bueno, sí, vas compartindo moitas cousas e eso, ao final, eu creo que te marca moito como grupo e eu creo que esas experiencias, indirecta ou directamente, vense reflejadas neste segundo traballo. E iso é o bonito, que se vexa reflejado as vosas experiencias, que se vexa reflejado os vosos gustos e o que queredes, e non tanto o que o público podemos esperar ou o que vos podía comentar a xente, non? Que sexa, facemos así, non esperando nada, senón porque o que nos sale e ahora, pues, que a xente diga o que queira e oxalá lle guste e tal, pero fixemos o que queríamos, que tamén para o artista hai esa dualidade, non? Facer o que a xente lle vai a gustar
en teoría, que despois o sacas e non mola nada, ou facer o que queres, e eu sempre creo que o mellor é facer o que un quere, e despois que veña o que teña que vir, e oxalá sempre sexa moi bo, non? Pero quedarte ca cousa de, se funciona, funcionou porque quería eu, e se non funcionou, bueno, non funcionou porque o quixen eu así, e, bueno, pois igual me equivoquei ou non, pero te quedas máis tranquilo. Sí, de feito, neste disco é curioso porque no anterior sí que tiñamos claro que Liñares tiña que ser o single do disco, aínda que Consuelo de Muñeira tamén funcionaba moi ben, Dolores Castiñeira tamén, pero sí que é certo que Liñares e vense tamén, nós vémolo no público, vémolo nos números, que Liñares é un tema impresionante, non? Xa non só o que fixemos nós, ni moito menos, senón xa a peza en sí tradicional, que é increíble. Pero sí que é certo que neste disco non había consenso sobre que canción pode ser single. De feito, non quixemos lanzamos Vilar de Vos un pouco por o avance, a de Botalaña con Casa Palma, porque, bueno, nos apetecía máis que nos máis apetecíanos máis que decir este é o single do disco, sabes? Non chegamos a un consenso de decir cal é o single, porque todas as pezas teñen un sentido, sabes? Entonces, tampouco pensamos moito neso, a verdad. No. É que só foron eses dous lanzamentos, non? Sí. Non, bueno, eso sí que tiñamos claro, non somos personas de sacar moitos sinxelos, gustanos o disco, porque para nós o disco somos un románticos do disco, sempre o decimos, xa o dixemos 40.000 veces. Sí, ten que ser unha experiencia completa, de escoitalo enteiro, co seu sentido, o que nós lle buscamos, que despois cada un lle buscará o xeito que lle parece, eso por supuesto, que tamén é o guai, pero bueno, que nos gusta que haxe sorpresa no disco e que desas cancións, hombre, si dúas sacar para presentar un pouquiño e ver o que vai pasar, pero, bueno, que o resto para nós ten que ser que escoitar a historia completa. E é unha decisión que aplaudo enormemente, como tamén amante de poder escoitar os discos unha, dúas veces. A min, joder, xoves noite ou venres que me poño os discos tal, e a mí me mola poñerme o tempo que dure, media hora, 45. Aparte que o voso tamén, joder, dura 45 minutiños, que tamén 15 pistas, 45 minutos. Aplaudo tamén a longitude de, pero a mí me mola poñerme o disco, e sí, por o medio que salgan dúas cancións, tres que coñeces, pero que haxe esa experiencia de non saber o que vai vir despois, porque eu dime conta que un disco que ten 8 cancións e coñezo 5, non o valoro igual, o menosprecio cando escoito completo, porque non hai esa sorpresa, non hai ese cousa de descubrir. En cambio, neste caso, como vos, ou como pasou con The Rappers, que tamén sacaron únicamente 2 adiantos, e con outra xente que por suerte está facendo isto, poñerte a escoitar, e eu o valoro moito máis, o disfruto moito máis, porque non hai, non sei o que pasa. De feito, non suelo mirar, nin notas de prensa se me chegan, nin suelo mirar quenes son as colaboracións ou que hai, ata que estou escoitando e digo, hostia, este son tal, e si que miro quen pode ser, non? Pero que sexa todo descubrir, que, joder. A ver, que son conceptos como moi distintos e experiencias moi distintas. A min tamén me pasa, pero eu tamén son sempre digo, é unha romántica do disco. A min gústame escoitalo enteiro e gústame poñelo en algún momento que sei que vou poder escoitalo enteiro. Sabes? Para ter, bueno, non sei, eu creo que se alguén fai un disco é para transmitirche algo. Sí. E quero ser capaz de sentir ese algo, sí, ou algo que lle busque eu tamén, que tamén pode ser, non? Pero gústame, entendo que hai xente que igual, bueno, pois non o valora tanto, pero como nós si temos esa mentalidade e esa forma de entender a música e os tres nese sentido estamos de acordo, pois tamén é algo que lle queremos transmitir ao noso público. Eu no meu caso, pois cambiei o coche, a condición para cambiar o coche era que tuvera para reproducir CD. Se non cambiaba o coche. No sentido de que eu valoro moito ese momento meu de coller estar eu solo no coche conducindo e poñer un CD. Pero un CD. Xa vai polo sonido, para min, personalmente, non? Que eu, pois, gustame apreciar moito a calidade de audio. Entonces, claro, non é o mismo reproducir dun CD que reproducir en Bluetooth, de Spotify, non sei que, sabes? Entonces, bueno, pois a verdade é que eu sempre serei un romántico.
E ojalá queden románticos como a vos como a min nesto, porque sí que, por exemplo, poñerme un vinilo. Eu sempre digo que cando me poño un disco, sí que se quero escoitalo de primeiras, non fago nada máis. Pero eu se me poño nunha plataforma digital, Spotify ou a que sexa, música, despois no resto do día, e estou aquí no ordenador escribindo, noto que non estou escoitando esa canción como tal. Escoito, sei o que está sonando, pero non estou valorando. Cando poño un vinilo, o vinilo te obliga, por exemplo, tamén a cara A, se queres seguir escoitando, tens que estar atento a cando acabe, darlle a volta, e iso mola moito máis. E unha cousa que tamén vos quero falar do disco, que é as recollidas. Que cando vivo aquí a última vez que Varela con Ferriñas, que estiveron aquí as Ferriñas Bravas, falamos moito desto, con Abril tamén falamos das recollidas, que é algo que eu, como persona ignorante, ata fai pouco non lle daba importancia, nin era consciente do importante que son, xa non só para que creedes vos un disco, Abril cree un disco, ou as Ferriñas tamén fan a súa música, senón para a nosa cultura e para a nosa terra. Sí, a ver, eu sempre falamos inda que non estés directamente involucrado, bueno, isto é un pensamento moi personal meu, pero eu creo que inda que non estés directamente involucrado neste mundillo, todas esas cousas deixan pegada en Galicia a nivel cultural, a nivel social, a nivel lingüístico. Entonces, claro, nós que sí estamos metidos neste rollo, dámoslle moitísimo máis valor. E eu creo que tamén reivindicamos un pouquiño que a xente lle deu valor, porque realmente non é consciente de como lle influye a eles a nivel personal e de comunidade, sobre todo. Non? Para nós sempre dicimos as recollidas son a base, non só a nivel musical, porque a nós tamén nos influye moitísimo o que pasa detrás, a loi a nivel produción, o que lle transmite a recollida para a hora de como ten que ser a canción, como a vamos crear, como a vamos compoñer, como a vamos estructurar, non? Mesmo as colaboracións que buscar. Sí, incluso mesmo as colaboracións que buscar, porque bueno, creo que todas as colaboracións se buscaron un pouco sobre Vilar de Vos. A recollida era unha festa, literal. O sea, estaban as vellas berreando, rindo, e o que primeiro se nos veu a cabeza foi Pan sen Frón. En do Pastor, Jesús, que o informante cantaba, para min é dos mellores informantes a nivel vocal, e a min veoseme a cabeza Bieito pola forma de cantar. Para min Bieito é unha das mellores voces ahora mismo a nivel galego que hai, e se me veo a cabeza, non? Ao final, inconscientemente me refiero que a recollida a nos inflúenos moito máis do que parece. Inflúe tamén, ten que ter esa parte tamén de respeto e de non sei se de medo a hora de como levalas ao directo, non? Porque a min no sentido de ti tes eso, pero claro, llevas a un empaque igual distinto, llevas meter outras voces que tal, de non estar, non pervertindo, pero non sei se tes esa cousa de facelo con máis cariño, incluso que se creades de cero as cancións. Bueno, eu creo que medo non. No. Porque é a tua cultura. Sí, sempre temos como esta cousa de... Eu creo que sí que hai que ter un respeto e conocelo e ter ganas de facelo ben e de tratalo como se merece. Eso, por suposto, ten que ir por diante. Pero non medo, porque realmente isto forma parte da miña cultura, da nosa cultura, e eu creo que todo o mundo ten o dereito de poder tratala como súa e non algo ajeno que está aí, que non o podes tocar con cuidado. É parte da túa cultura, tens que saber tratala, tens que conocela, tens que querer saber sobre ela, eso por supuestísimo, eso para min é primordial, pero tamén tens que poder disfrutala como túa propia, sabes? Porque senón é unha cousa un pouco Eu, de feito, quero recalcar unha frase que dixo unha persona que admiro moito a nivel tradicional, que un día estaba eu nun coloquio e falando con el, dixo unha frase que me pareció brutal, que é: que triste non poder apropiarnos da nosa propia cultura, non? Entonces, esa frase marcoume moito e dixen, claro,
Antes vía a música de outra maneira, despois de escutar esta frase xa dixen, claro, é que ten todo o sentido do mundo, é a túa propia cultura, ao fin e ao cabo, non? Entonces, bueno. Hostia. Dura, Dura, pero que certo. O sea, certo. Temos moito complejo con moitas cousas. temos moito complejo con moitas cousas. E unha delas é esta. Temos algo moi grande, pero é noso. Porque pensas en apropiación cultural moitas veces, en moitas cousas. Pero claro, cando é a túa propia cultura, non pode ser apropiación cultural, porque é a túa propia cultura, xa a palabra o dis. E sobre todo, a miña pregunta, claro, a miña pregunta estaba un pouco influenciada por esa por eso que estamos a falar, non? Pero doume conta de que, ao final, claro, ti estás facendo con cariño, lle podes a algo, lle das un empaque electrónico, lle das un empaque que queiras, lle podes adaptar, facer algunha adaptación, e ao final, se estás facendo con respeto, se non estás burlándote de eso, non estás facendo nada, non pasa nada, porque ao final, que pasa? Estás usando tamén algo que é certo que antes non había o que musicalmente hai agora, o que se fai agora, e estás dándolle outra vida distinta. Non, e realmente que se facía igual, desde outras perspectivas, pero facía sí, igual. Claro, sempre se fixo, pero eu sempre lle dicía lo cando empezamos, hai que saber, e hai que querer saber, e hai que preocuparse por saber. Non vale, ala, veña, isto así, venga. É o principio. Claro, eu dicía Loi, tú que queres facer esta canción? Claro, non é só coller esa canción e, veña, vamos a modificarlo ou facer, senón... Que queres facer? A Foleada de Negreira? Genial. É o exemplo máis... Díxome Loi, non, os de abaixo. Non, os de abaixo non. Os de abaixo fixeron unha versión de onde sacamos isto. E ao final buscamos e fomos ao arquivo de Cánticas da Terra. Hai que querer e ter vontade por conocer. Que a min é algo que me preocupa bastante. Eu creo que ti podes facer o que queiras que a nosa música, pero hai que terlle ese respeto sin medo, pero e vontade de saber. É coñecemento, non? No sentido de... Todo podes aprender. E unha persona que ven de fora no sentido de que nunca se meteu no tradi, si quere facelo, que vaya a raíz. Hai moita xente, tes moitas alumnas que ven. Sí, claro, e non hai problema. E todo o mundo ten dereito a aprender e a fallar e poder ir explorando. Claro. Ninguén nace aprendido. Eu considero que Loi aprendeu moitísimo desto, non? Sí. Aprendeu un montón, pero tamén porque se involucrou en saber. E cada vez me pide máis, pois pásame isto, e busca, e lee, e se informa, e fala con xente, e pensa, reflexiona. E ten que ser, as ferriñas me contaban, non? Con Abril tamén falamos desto. Bonito ir tirando da corda para atrás, ir descubrindo de onde ven todo, saber quen foi quen orixinou ou quen fixo non sei que ou quen tal. Eso ten que ser tamén encher, non? Desto que falamos, de fora números e fora cousas na música, de, hostia, para facer esta canción coñecín a non sei quen, ou coñecín os fillos seus, ou coñecín tal, e sei por que de todo isto, e eso, ostras. Sí, a nos pasou, non sei. Con Delfina. O sea, eu creo que nunca acabas de aprender sobre isto e nunca vamos a acabar. E ao final está guai ver como ti fai uns anos tiñas unha mentalidade dunha cousa. Eu considero que cambiei moitísimo a mentalidade de moitos aspectos o tradicional. Fai 10, 15 e fai 5 anos non tiño para nada a mesma mentalidade. E a nos pasounos con Delfina de Añobres, que sacamos esa homenaxe a Joapita de Añobres. Nós tuvemos a sorte que eu non esperaba, porque claro, para mí esa señora era famosa. Para mí esa señora era Dios. Estou na súa cama. E eu estuve sentada na cociña onde se sentaba ela. Sabes? Era como increíble. Eu non me esperaba para nada eso na miña vida. E tuvemos a suerte eu non tuve, ningún dos tres tuvo a suerte de poder conocela, pero bueno, eu sinto que estamos un poquinho máis cerca dela porque tivemos a suerte de estar na súa casa, de conocer a unha das súas fillas, de conocer as súas netas, a súa bisneta e compartir con esa familia, sabes? Entón, claro, ao final acaban pasando cousas que nun momento ou nun principio non esperas e é fuerte ver todo o que hai detrás, non? E poder ir descubrindo. E para esa familia entendo que tamén foi moi especial porque eu sei meu pai, que meu pai ten moitas cousas boas, pero de isto non ten nada, pero se a mí agora alguén me viñese para saber algo do meu pai porque fixo algo e tal,
e se interesa, ven a casa e quere descubrir e me pregunta e tal, e despois ainda por riba saca un traballo que é unha auténtica homenaxe. Claro, me imagino esa familia tamén ti dicías que para ti era unha diosa e para eles seguramente tamén, e claro, que alguén veña e faga algo sobre eso, tivo que ser tamén un momento moi Sí. emocionante. A ver, foi guai porque ao final, bueno, son unha familia lindísima, o sea, tratáronnos increíble. E bueno, sí que é verdad que nós os involucramos moito en todo o proceso, porque quedamos moitas tardes con eles para falar, cando fixemos o videoclip de Añobres, propuxémoslle de que salira no videoclip, ¿no? Porque, bueno, era un pouco unha homenaxe non só a Delfina, sino tamén a Añobres. Entonces, claro, nos dixemos, es que vos tedes que salir e tedes que participar. E eu creo que pasaron un día como super guai. Nos viñera Xoán ali. Claro, eu creo que Monse non se esperaba salir nun videoclip na súa vida e dixonos en plan, es que estou salindo nun videoclip. E estaba toda ilusionada, ¿no? E Lore tamén, e Andrés tamén, protagonista. Entón, foi como moi guai todo o proceso. Que guai, que guai. Que guai, e como dixen con Abril, como dixo con Ferriñas, primeiro, teño un debe moi grande nesta canle, debería traer máis xente relacionada co tradicional, máis xente relacionada cas recollidas e darlle un pouco máis de voz a eso. É un debe que teño e que en próximas tempadas espero poder cubrir, e sobre todo un debe que creo que temos moitos e pouquiño a pouco deberíamos ir tamén abrindo a mente, é sobre todo isto e ser conscientes, aínda que nós non fagamos recollidas, aínda que eu non vai a facer unha recollida, nin vaya por aí, pero polo menos ser conscientes do que temos e valoralo máis do que moitas veces, como dixen antes, non valoraba. Eu non era consciente e non valoraba, e agora, pois, grazas a xente como a vos, xente, pois, eso que nomeei, e outras tantas persoas que están por aí, pois, poquinho a pouco vou valorando e que poñamos en valor todos isto. O sea que, ojalá pouco a pouco tamén pola miña parte poida aí suplir esa débeda. E non vos quero quitar moito máis tempo porque, bueno, supoño que tedes cousas a máis que facer no vosso día. Quero tamén que sigades recuperando forzas da Capitol. Claro, veñen máis concertos, moitas cousas que non están anunciadas, moitas cousas que non se poden dicir. Entón, non fai falta que me digades nada sobre datas concretas, que a xente entre nas vosas redes para ir vendo cando anunciades cousas, pero, como xa dixetes antes, imagino que ahora o que queredes é, bueno, leválo a cantos máis lugares mellor e seguir aprendendo e disfrutando do directo, non? Sí, neste caso, estes concertos, os que veñen agora, vai haber dous formatos distintos, donde nun dos formatos vamos de 4, vamos nós os 3, máis Andrés, que nos acompañará a todos os concertos. E despois habrá outro formato con Lina e Lola. Hai algúns, de feito, agora este 22 de maio temos un concerto en Cannes. E o 23... Estaba mirando o calendario porque acordarse de todo xa madre mía, torreo a cabeza. E o 23 de maio temos un concerto en Araño. Araño? Sí, pero eso está confirmado? Sí. Ah, vale. Porque xa teño as mías... E se non está confirmado, bueno, quedou así como pequena exclusiva e xa está. Sí, no Arreo Vivo. Sí, xa saliu, xa nos anunciaron no cartel. Todo. Vale, porque claro, é que non podemos meter a pata... Claro, por eso vos dicía eu, porque despois é complicado, porque igual algunha data non pasa nada, pero outras datas que se anuncian, igual non hai problema, pero outras que se anuncian veñen aí a movida. Hai que estar seguros. Sí, porque... despois, máis ou menos, que teremos uns 20 concertos por aí. Cerca dos 20 concertos. Eu creo que xa uns máis. Algo por aí. Ni tan mal. Podemos decir que este verán, se non me equivoco, estamos nas 4. Imos tocar nas 4 provincias. Sí. Bueno. Nas 4, fijo. Sí. Eu marcarei... Eu marcarei a ver se podo repetir, que o ano pasado vimos en dúas veces, creo. Mínimo, 2 ou 3. Sí, 3 creo que vos vin. E a ver se este ano podo volver a repetir. E xa para ir despedindo, creo que me recomendedes musiquiña, aparte da vosa, que estedes escutando agora e que consideredes, bueno, que merece a pena poder disfrutar. Non me esperaba esta pregunta, verdad? Pero bueno, será por música. Sí, Bueno, mira, eu a nivel galego estuve escoitando agora o de Abril,
que Sí. saliu o venres, non? Se non me Sí. equivoco. A verdad que me parece un disco como moi abril. É que é moi abril, moi delas, e parece un disco moi lindurro. E despois a nivel fora de Galicia, estou moi enganchada ao de Bruno Mars. Gustame moitísimo, non paro de escoitalo. Saliu xa fai un par de semanas. Así que esos dous estou bastante... É que aquí en Galicia ahora mismo está salindo tanta Tanta. Sí, música. é verdad que non... Es que non me dá tempo, todavía non tuve tempo para consumila toda. O sea, teño sin escoitar un porrón de discos de música en galego porque non me dá a olla. A ver, é verdad que estuvimos ahora moi liados co da Capitol, entón tampouco tuve moito tempo de poñerme, pero me faltan un montón deles por escoitar, por decir casi todos, Eu estou moi intrigado co que vai facer Xoán Fornes, porque polo meu estilo, polo estilo que a mí me gusta e polo que tal, creo que vai sacar algo super potente, super diferente, e creo que vai ser increíble. E bueno, despois, bueno, como traballo con tanta xente, eu non sei, gustame moitísimo que sei, un Tobello, o disco de Abril, o disco dos Rapans pareceme un discazo tamén, non sei, creo que en Galicia é moi top, pero sí que eu son moi de pop americano e agora mesmo estou enganchadísimo ao último que sacou un que se chama Christian French, que eu escuito música moi extraña. Entonces... Bueno, hai que escoitar de todo, por moi extraño que sexa, que hai gusto para todos. E hostia, do que dixechedes, o maldito Xoán, que a min tenme pinta de eso, de que vai a sorprender moito co que vai a vir, Nos conocemos a Xoán personalmente e levámonos moi ben con él. E a mí sorprendeme moito cando fomos, bueno, lo vimos fomos a Madrid e el estaba vivindo ali. E eu cando me cantou aquelas cancións dixen que deixa sorprendida porque non me pegaba nada a súa voz e eu dixen, que voz tes? Quedei flipada. E, bueno, nós tuvemos sorte de escoitar así algunha cousiña así en primicia. E eu gravei aquí ferido. Sí, o sea, sorprendeume... Sabraches de A voz, sí, fixo a produción con un rapaz que Cataluña, creo, que vive en Madrid. Ahora mismo non me acordo o nombre, que desastre. Bueno, con un rapaz, pero sí, él estaba, porque xusto lle cadrara que estaba aquí en Galicia e dixen, joder, que viñera a gravar que non había fallo. Que guai. Estuvo gravando ferido. Que guai, que guai. Eu tive por aquí para presentar o tema e a verdade é que foi unha das conversas que máis disfrutei, porque sí que me parece unha persona moi cercana e moi guai. Sí. Xoán é moi lindo. E a ver o que ven aí. E nada máis, rapaces, non vos quito máis tempo. Esta é a vosa casa, xa sabedes, para o que poida vir no futuro, para o que poida ir sucedendo. E espero, como sempre, pues, que estiverades, bueno, un anaquiño o suficientemente agradable como para que non vos caguedes en min por quitarvos unha hora do voso descanso. Nada, xa sabes que sempre estamos moi cómodos contigo, así que cando queiras. E a quen puido estar vendo isto, como sempre digo ao final, quen non me coñecía e chegou agora por vos, no perfil, tanto en Spotify, Vox, YouTube e demais, están todas as conversas. Non teñen que ver todas porque son moitas horas. Entón o que sempre pido é que miren o Radar con tal proxecto, que vayan a escoitar esa música, que estou seguro que de 266 conversas publicadas previas, algúns repetidores, pero algo ten que haber que igual non coñecían e que lles vaya a gustar. E o que ven de mes de maio vai a ser moi guapo, xente, entre outras cousas, a seguinte conversa vai a ser cos Escadelos, que volven despois de estar aí argallando unha nova etapa. Tamén vamos a falar cunha nova banda de Santiago de Compostela, Fogo Lolita, con Craudez, co Rapans, xente que volven por aquí. Vai a mes de maio queda e o que vai a vir en junio e medios de julio ata que remate a tempada. Así que, vémonos na próxima conversa, xente, pero sobre todo, onde nos vamos a ver e onde haxa música en directo, e se esa música é a de Alana, pois que mellor. Ata a próxima, xente. Chao, chao.